Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Elena Vázquez Villar é unha rapaciña de segundo curso de ESO no Colexio Cardenal Cisneros de Ourense. Ela é unha desas excepcionales aportacións de sabia literaria nova que nos achegan da man da nosa compañeira Marila Abad e que tanto nos fan confiar no futuro da cultura. Grazas a estes exemplos da xente nova, hoxe vou poñer voz ao traballo que esta poeta regálanos, ilustrado polo seu compañeiro Claudio Cuevas no número 15 da nosa revista Nós, a xente do redor. Moitas grazas, Elena. A miña chave. Para os meus ollos ti és o único que domina e comprende as miñas emocións. O único que pode descifrar a clave e abrir a chave do meu corazón incansable. E se chega a situación de ter que separarnos, sei que o meu corazón non te crerá. Ao saber tal cousa, o meu corazón esnaquizaríase. Botarte de menos. Si, ninguén pode encher ese baleiro da túa ausencia. Choro pola túa inexistencia cada noite, recordando cada momento do meu amor. Gracias, Elena.